Ese tipo de proxectos, ademais, fomentan, sobre todo, esa colectividade, ese sentido de unidade, de cooperación entre todos, que é moi necesario nun instituto. Ao final, nos cando estamos no instituto, non é que veñamos só a aprender coñecementos, tamén aprendemos a ser personas. E con este tipo de proxectos e de actividades, realmente xérase como unha especie de convivencia entre todos, onde nos respetamos, traballamos colectivamente, que iso é moi importante, o traballo en equipo. É algo que vamos a rescatar durante toda a vida. Todo o que vivimos nestos musicais é algo que nos vai a servir para toda a vida, e o feito de pensar uns nos outros tamén. Sí, tal cual. Vamos, estou de acordo con Adrián, e aparte deso, desgraciadamente nunha aula non se transmiten este tipo de valores, este tipo de traballos de que a xente se sinta partícipe nun proxecto, de que teña que colaborar co resto da xente, de que poida, non sei, traballar nun instituto dunha maneira totalmente diferente. E foi tanto traballo en equipo que eu penso que me axudou pois como a levalo de outro xeito e deixar como a vergoña atrás e dicir, pois vamos todos a por isto. Tamén habrá xente, supoño, que descubriu eso, un talento ou algo ao que dedicarse. E parece a tua vergonza de aprender a falar en público. Eu, por exemplo, era super vergonzosa. Eu dicía, Dios mío, onde me vou poñer eu? Agora, sabes, vou a dar charlas a institutos e dices tú, eu isto non habría feito sin antes por Meiquica. E recordo eso, o sea, todos baixándonos do autobús con unha emoción enorme e dicindo, Dios, é que estamos representando un musical que empezou sendo non unha tontería, non, pero algo de clase, algo máis liviano, e acabou sendo un tour por toda Galicia. Ante todo, les rogamos que apaguen sus teléfonos móviles o los silencien para evitar intrusiones durante la representación. Bailarás, gozarás, na noite da tua vida. Tempo volverá namoriscar as noitiñas daquel verán. Coñecín a moza ideal A cantar, a bailar, a encher a tristeza, música